Ola, chámome Miguel Quintas e vouvos explicar o ciclo biolóxico das plantas pteridófitas. Pero antes diso, imos coñecer polo miúdo ditas plantas. Neste grupo atopamos plantas vasculares perennes que non xeran sementes, senón que se reproducen mediante esporas, corpos microscópicos dos que xa falaremos máis adiante, co obxectivo de dispersarse e sobrevivir moito tempo en climas húmidos, polo cal xa podemos adiviñar cal é o hábitat preferido destes vegetais tan curiosos. Os tipos máis importantes de plantas pteridófitas son equisetos, tamén chamados cola de cabalo, posúen un rizoma subterráneo do que xorden cortes aéreos. Licopodios e selaxinelas, constan de talos ramificados con follas sinxelas e son capaces de producir dous tipos de esporas, as microesporas e as megaesporas. Xilofitas. Esta pteridófita presenta unha diferencia moi notable e é que o seu talo subterráneo non xera raíces. Ademais, ten unhas follas tan pequenas que moitos pensan que carecen delas. Isoetes. Son as pteridófitas acuáticas de auga doce. As súas follas son moi estreitas. Fentos son os máis coñecidos. Prosperan moi rápido e poden medrar ata os 5 metros de lonxitude. Agora sí, xa estamos listos para comezar co que realmente nos importa hoxe, o ciclo biolóxico das pteridófitas. Comezamos co esporófito, que é a planta tal e como a recoñecemos habitualmente. Este esporófito diploide consta, no vez das frondes ou follas, de soros que son a agrupación de esporanxios. Estes son os encargados de producir as esporas haploides mediante meiose. Delas medra un gametófito mediante mitose, polo cal é haploide. El será o encargado de producir os gametos de ambos os sexos na maioría dos casos, que a diferencia dos anxiospermas ou dos animais, xéranse por mitose. E vos preguntaredes, como poden xerarse ambos gametos xuntos? Pois a verdade é que iso non é exactamente certo. Quero dicir, o gametófito presenta unhas estruturas denominadas gametanxios, que se dividen en anterídeos, produtores de espermatozoides, e arquegonios, produtores de óvulos. O espermatozoide desprázase ata o óvulo para fecundalo e formar un cigoto, o cal se convertirá nun embrión diploide que se desenvolve ata dar lugar a un novo esporófito diploide, pechando así o ciclo da vida e este traballo. Así que aquí me despido, saúdos e moito ánimo nesta dura etapa.